O Concello de Noia segue a dar pasos firmes cara á construción do futuro centro de saúde da localidade. Tras meses de complexas xestións para a adquisición dos terreos, xa dispón dunha parcela de 1.600 metros cadrados de superficie en planta, na que se poderá construir un inmoble de máis de 4.000 metros cadrados distribuídos en varias alturas. Ao longo dos últimos meses viñéronse facendo unha serie de xestións para conquerir a adquisición deses terreos, tamén para xestionar determinadas permutas, porque algúns foron adquiridos mediante o pago en efectivo, outros mediante permuta, unha xestión complexa no sentido de que eran moitos os propietarios, en determinados casos distintos heredeiros aos que hubo que poñer de acordo e regularizar a situación desas herencias e desas propiedades, pero que neste momento, pois, dado que xa o Concello asinou o preconvenio e a posta a disposición que a Consellería no seu momento, pois dende a Consellería traballan tamén na elaboración dese documento que permita, pois, a partir de aí iniciar o proceso de licitación da redacción do proxecto construtivo. Paralelamente, o Concello desenvolveu tamén unha serie de xestións para dispoñer de terreos destinados á zona de estacionamento deste centro, que mellorará a calidade asistencial dos veciños de Noia e prestará servizo de urxencias no PAC a 4 concellos. Pretende dar cobertura aos 4 concellos que son Lousame, Outes, Noia e Portodosón, no que é o seu punto de atención continuada, no servicio de urxencias cubriría tamén esa poboación, unha franxa de aproximadamente máis de 30.000 habitantes, e entendemos que dar unha resposta de futuro de cara aos vindeiros 30 ou 40 anos, o sea, non é cubrirse a demanda actual, senón facelo con unha planificación que permita, pois, que durante os próximos 40 anos ese centro de saúde sexa unha instalación actualizada cas dimensións necesarias e demais. E entendemos que paralelamente a estas xestións, pois estivose levando a cabo tamén unha serie de negociacións para adquirir máis parcelas nesa contorna, para ampliar as zonas de estacionamento. Unha vez que a Xunta avance na redacción do convenio, formalizarase a posta a disposición dos terreos para poder licitar a redacción do proxecto construtivo. A previsión do Executivo é que as obras de construción poidan iniciarse en 2023, co obxectivo de que entre en servizo en 2025.